Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Por ter acontecido a miña infancia nun nomadismo causado polos tempos que me ten tocado vivir, non teño recordos de mestres da miña infancia nin da adolescencia. Pero como todo na vida ten cambios, ás veces positivos, xa de moi maior topeime con varios mestres da palabra que agora terei presentes mentras viva. María Rosa González Méndez é unha poeta que tiven a sorte de coñecer hai uns anos no Círculo Poético Ourensán e que xunto coa súa parella Xavier foron os responsables da miña grande afición pola poesía. Hoxe en día para min é unha honra compartir espazo con ela tamén no noso grupo cultural Nós a Xente do Redor. A quenda diste espazo das madrugadas correspóndelle hoxe a esta extraordinaria muller que no número 21 da nosa revista regálanos un delicioso poema titulado O Arcón da Memoria, ao que tentarei poñer voz. O Arcón da Memoria. Rebuscando entre as esquinas daquel vello arcón, volven a ti como adagas de lume os recordos esquecidos. Un día pecháchelo coa dor aínda entre os teus dedos, coa alma atrapada no seu candado. Xuraches-te non volver a abrilo ata que se disolvesen entre as súas entrañas os soños perdidos. Pero hoxe os pasos da vida leváronte ata el. Querías atopar aquela bella foto que tanto añorabas e décheste de fociños cos recordos. A dor volveu a aprisionarche os dedos. A alma soltouse do seu candado. O corazón chora bágoas aínda perennes. Grazas, María.